O próximo movimento que imos ver é o movimento circular uniforme. Este caracterízase por dúas cousas moi importantes. Por un lado, a trayectoria é unha circunferencia e, por outro lado, a súa celeridade é constante. Que quere decir isto? Que o módulo da velocidade é constante, pero non a velocidade, posto que sabemos que a velocidade vai cambiando de dirección en función de onde se atope. Se recordamos a definición de espazo percorrido e desplazamento, veremos que o desplazamento era a diferencia entre o vector posición final e o vector posición inicial. Era a línea recta que unía os dous vectores. E o espazo percorrido medíase na trayectoria. Neste caso, como a trayectoria circular, sería o arco que describe o movimento do obxecto. Parece lóxico pensar que se temos un obxecto desplazándose ao redor dunha circunferencia, é máis fácil medir o ángulo xirado nun determinado intervalo de tempo que o arco percorrido, é dicir, que o espazo percorrido. Aparece, por tanto, un novo concepto que é o de velocidade angular, que é a velocidade coa que se desplaza un vector, é dicir, mide a diferencia de ángulo entre a posición final e a posición inicial en un intervalo de tempo. En definitiva, é o ángulo final menos o ángulo inicial partido polo tempo en que invertiu en facer este movimento. O ángulo descrito nun movimento mídense en radiáns e este ángulo está directamente relacionado co arco que describe o movimento e o radio da circunferencia a través da ecuación que se demostra a continuación. Ángulo é directamente proporcional á longitude de arco, S, e inversamente proporcional ao radio. Ambos se miden en metros, polo tanto, o ángulo é adimensional. Empregando a ecuación da longitude da circunferencia, que é 2πr, podemos demostrar claramente que unha volta que eran 360 grados serán 2π radiáns. Por outro lado, media volta, que son 180 grados, serán π radiáns. E un cuarto de volta, que son 90 grados, serán π medios radiáns. No sistema internacional, por tanto, a velocidade angular medirase en radiáns partido segundo. Veremos que hai veces que a velocidade angular tamén se pode definir a partir de outras unidades como voltas por segundo ou revolucións minuto. Para convertir voltas ou grados a radiáns empregaremos factores de conversión. Así, para convertir os grados o que faremos é saber cantos grados ten unha circunferencia, que son 360 grados, pero 360 grados tamén eran 2π radiáns. Polo tanto, teremos que 30 grados son π sextos radiáns. Pola contra, se teño voltas, 0,9 voltas, eu sei que unha volta son 360 grados, que é a circunferencia completa, é dicir, 2π radiáns, polo tanto, 1,8 radiáns. Do mesmo xeito que podía relacionar o arco descrito no movimento co ángulo a través do radio da circunferencia, a velocidade lineal tamén vai a estar relacionada coa velocidade angular a través do radio. Isto nos permitirá facer exercicios e intercambiar datos de velocidade angular, velocidade lineal, de arco, é dicir, de espazo percorrido e de ángulo percorrido. No movimento circular uniforme hai dous conceptos tamén moi importantes. Por un lado, o período, T, e por outro lado, a frecuencia, F. O período é o tempo que tarda un obxecto en dar unha volta completa, é dicir, en percorrer 2π radiáns. E a frecuencia é o número de voltas que dá por segundo. Frecuencia e período están relacionadas entre sí e unha e outra son inversamente proporcionais. Así, o período pode calcularse como a inversa da frecuencia, a frecuencia como a inversa da período e frecuencia por período é igual a 1. Un punto describe unha trayectoria circular de xeito que tarda 3,52 segundos en dar 5 voltas. Que me está dicindo con estes valores? Pois o que me está dando é a velocidade angular. O que me está indicando é o número de voltas que dá en un determinado tempo. Voltas pódese poñer en forma de radiáns ou en forma de revolucións por minuto, polo tanto, terías a resposta ao apartado A. Como se calcula a velocidade angular?
Pois o ángulo partido polo tempo. O ángulo son 5 voltas, partido polo tempo, 3,52 segundos. Agora teremos que expresarlos en revolucións por minuto e en radians segundos. Para calcular a velocidade en revoluciones por minuto, teremos que facer uso da velocidade angular tal e como tiñamos, que eran con 42 voltas segundo, e empregar un factor de conversión que nos relacionen os segundos cos minutos. Un minuto son 60 segundos, polo tanto, xa teremos 85,2 voltas por minuto, que é o que se coñece como revolucións por minuto. Para calcular a velocidade en radians segundos faremos uso dun novo factor de conversión, que é o que nos relaciona as voltas cos radians. Sabemos que unha volta son 2 pi radians, polo tanto, xa podemos calcular a velocidade angular en radians segundo. A frecuencia calcúlase como o número de voltas que dá por unidade de tempo, por segundo, e ese é o dato que empregamos no apartado anterior, posto que nos decía que daban 1,42 voltas por segundo. Polo tanto, esa vai a ser a frecuencia. Como o período é a inversa da frecuencia, simplemente teremos que dividir 1 entre 1,42 e teremos tamén o valor do período, que é 0,704 segundos. Para responder á pregunta do ángulo xirado ao cabo de 0,65 segundos, faremos uso da ecuación da velocidade angular, que relaciona ángulo e tempo empregado. Dado que a pregunta é o ángulo, deixamos este libre multiplicando a t pola velocidade angular e dándonos o valor do ángulo, que é de 1,85 pi radians. É importante resaltar que os datos teñen que estar no sistema internacional, de aí que a velocidade empreguemos 2,84 pi, dado que se mide en radians segundos e o tempo 3,52 en segundos.